A Deputación de Ourense vén de formalizar a súa adhesión ao nodo central da Plataforma Intelixente de Destinos, impulsada por Segitur, un fito clave para o proxecto Ourense cerca de ti, que reforza a integración da provincia no ecosistema estatal de plataformas intelixentes. A conexión co nodo central permite un avance efectivo cara ao intercambio de información e servizos dentro do marco común da plataforma, impulsando a evolución da plataforma provincial Hai un Ourense para ti, en liña cos estándares nacionais de destino turístico intelixente. O proxecto Ourense cerca de ti ten por obxectivo consolidar Ourense como destino turístico intelixente mediante solucións dixitais que melloren a sustentabilidade, a accesibilidade e a experiencia do visitante, ao tempo que reforzan a competitividade do sector turístico local. Este paso sitúa Ourense nun nivel superior de conectividade co sistema estatal de destinos intelixentes e reforza a aposta por unha xestión turística máis eficiente, coordinada e baseada en datos. O proxecto contempla ademais o despregue e integración de casos de uso diferenciais vinculados ao termalismo, o Camiño de Santiago, enoturismo, turismo mice e a accesibilidade dixital e posta en valor de recursos culturais, incluindo solucións de visita autónoma a museos. A adhesión ao nodo central da plataforma permite a Ourense traballar con estándares e servicios comuns, activar casos de uso adaptados ao territorio e transformar datos en melloras reais para visitantes, concellos e, por suposto, tecido empresarial.